A máscara está sendo a protagonista desta pandemia. A recomendación do seu uso foi toda unha controversia, pois corríamos o risco de quedarnos en exemplares. Pola contra, a súa utilización evita os posibles contaxios, así que facer unha máscara caseira é unha boa solución. Aínda así, lembrade que o uso da máscara non nos fai inmunes contra o virus e de nada serve se a empregamos mal, a reutilizamos e non seguimos o resto de medidas de seguridade, como son lavar frecuentemente as mans, non levar as mans á cara e o distanciamento social. Así que neste vídeo vou vos ensinar como se fai unha máscara de tea caseira. Os materiais que imos precisar son un anaco de tea que eu collín dunha bolsa de tea que tiña dun texido que se chama texido non texido, que é impermeable e recomendan bastante para o uso de máscaras caseiras. Pero valevos perfectamente unha tea de algodón sempre cando poñades dúas capas e sexa o suficientemente densa como para que non traspase a luz. Despois, agulla e fío, un dedal, por suposto, gomas para facer as tiras e unha regra, tesoira e unha tiza. Así que comenzamos tomando as medidas, que eu fixen un rectángulo de 20 por 22 e despois recortamos. Unha vez feito isto, facemos un prego arriba e outro abaixo. Eu chantelle uns alfileres para que me fora máis fácil coser. E cosemos. Teño que pedir perdón ás miñas avoas e a todas as avoas do mundo porque o certo é que coser dáseme moi mal. Unha vez temos isto rematado, é a hora de facer os pregos. Eu fixen tres e temos que quedar un rectángulo de máis ou menos 11 centímetros. Logo, debemos coser a cada lado para que os pregos queden ben fixos. E despois coseríamos as tiras, a nosa medida, por suposto. Así xa teríamos feita a nosa máscara, pero eu pois quixen darlle un toque máis persoal e decidín facer un deseño aí dunhas flores que nun principio pois quería que fosen os maios, pero acabaron parecendo limóns. E así é como queda a nosa máscara.